Faime moita ilusión. Nas miñas expectativas nunca estivera a actuar nunha sala de concertos como esta, unha das maiores de Europa, onde acoden as mellores bandas cando visitan a capital de Portugal, expresa Castro. Indica que se identifica ca world music. O meu traballo é a fusión entre folclore miñoto, ritmos latinos e sonoridade do fado. Ao proceder dun enclave como a Raia, en Salvaterra, todas esas linguaxes conflúen en min e creo que iso é o que está resultando no traballo que vou presentar, esa convivencia entre os dous países que me gusta reivindicar. Estas eran as declaracións de Erea Castro en 2020 no Faro de Vigo, xusto antes de actuar no Altiz Arena Lisboeta nun concerto solidario para axudar a educación de nenos e adolescentes en situación de exclusión social. Evento que foi retransmitido pola RTP e no que acompañou a Xosé Cid, figura da música pop rock portuguesa e Grammy Latino a excelencia musical en 2019. Moi boas, eu son Germán Estévez, o Germano á portuguesa, e estades no Galiportus, ese voso programa que une Galiza e Portugal voz a voz. Benvidos e benvidas, hoxe falamos de fado raiano, de fado á galega. E temos connosco a protagonista da historia, a grande historiadora de arte e artista polifacética Erea Castro, da que vos acabamos de facer esta pequena intro. Estamos con ela xa. Ben, estamos aquí con Erea Castro neste programa tan especial de fado transfronteirizo e temos a Erea Castro xa ao teléfono. Moi boas, Erea. Boas, Germán, que tal todos por aí? Todo fantástico, encantado de saudarte. Non sei por onde andas agora mesmo. Pois agora mesmo estou por Vigo, que é onde resido normalmente. Pero parece que a túa zona, digamos, de influencia, bueno, a zona de influencia é moi grande, pero a túa zona de nacemento, donde te criaches, donde un pouco comezou a túa historia en Salvaterra, verdade? Correcto, eu son nada en Salvaterra de Miño, que está na fronteira con Portugal, á frente de Monsao, e criei-me ali, bueno, pois ata os meus 24 anos, máis ou menos. Contanos un pouquiño como foi esa infancia, como foron os teus inicios na música. Pois mira, eu penso que os meus inicios na música foron dunha forma moi natural, porque eu así referentes inmediatos na familia que se dediquen á música non teño. Si que sempre tiven uns avós moi cantaríns e tal, pero eu comecei a dar así algunhas mostras de interese, pois sería eu 3 anos que me preguntaron que era o que eu quería de presente, non? De regalo de Reis. Eu pedí un radiocassette con micrófono para poder gravarme. Entonces, bueno, sempre a xente que me recorda na escola, os profesores, os compañeiros, sempre me recordan cantando, bailando, na casa igual. E ao final, bueno, eu penso que os meus pais de alguna forma se deron conta desa orientación ou dese interese que eu tiña. Aló polos meus 8 anos foi cando comecei a estudar música na Escola de Música das Neves e máis tarde incorporeime ao Conservatorio de Ponteareas, ao Reveriano Soutullo. O instrumento que escollín foi o piano, pero acabei no deixando porque, aparte de que eu son unha persoa pouco constante nalgúnas cousas, iso teño que recoñecelo, non levo moi ben a disciplina. Ademais, teño un problema que moi pouca xente sabe. Cando teño que tocar un instrumento que require o uso das mans e estou nerviosa, non consigo facer as dúas cousas ao mesmo tempo, quer decir, controlar os meus nervios e tocar.
Cando é a cantar ninguén se dá conta, ninguén o percibe, pero cando é a tocar un instrumento aí sí que non o podo esconder. Moi E ben. bueno, despois a cantar, pois penso que nunca o deixei. Montei un pequeno grupo de versións de jazz e blues cando xa tiña 18 anos, que se chamaba Girls Boys Swing. Tiña uns compañeiros que eran de Narón e de Ferrol. E despois comecei así tamén a tontear co country, tamén estive en algún coro parroquial, pero o tema do fado chegoume máis tarde, pois aló polo ano 2016 foi cando me decidín a facer algo que realmente tivese que ver e que falase un pouco da miña identidade, do que era aquela mezcla de sons, de ritmos, a miña cultura musical desde que eu era cría. Digamos entón que o fado chega a ti xa nunha madurez, xa con 20 e pico anos, non? Sí. E xa despois de probar outros estilos, non sei, que che atrae nese momento, que fai que salte ese clic en ti para lanzarte ao fado? Eu normalmente costumo falar deste episodio da miña vida con total naturaleza porque penso que hai moita xente que ultrapasa situacións como esta. Eu no ano 2013 perdín a miña nai. Foi unha morte que non estaba prevista, non foi unha cousa moi rápida. Digamos que eu nese momento tiven que crecer moito máis rápido do que esperaba. Non conseguín facer un duelo, un luto natural, que se decir, no momento, digamos que non asimilei ben a situación e chegoume máis tarde. Sempre me lembro dun momento no que estaba na casa escoitando música en nunha destas listas de música que se mezclan, apareceu Lágrima cantado por Dulce Pontes. E aquilo tocoume dunha forma tan heavy, non sei, atravesoume completamente, que chorei e desabafei todo o que non tiña chorado nese ano. E comecei a interesarme moito máis por esa música e comecei tamén a unir pezas do puzzle que estaban na miña vida, non? No que era todo a miña etapa escolar, a miña etapa no instituto, con todos eses profesores que eu tive e que tanto tentaban sempre facernos coñecedores dese vínculo, non? Entre Galicia e Portugal. E comecei a sentir que aquilo sí que tiña que ver comigo, que era unha linguaxe que eu quería asumir como propia e que me identificaba porque eu conseguía transmitir emocións a través daquel xénero musical. É un xénero que evidentemente os nosos ouvintes sábeno de sobra, calquera galego de a pé sabe que en Portugal o fado é a música nacional. Por que crees que costa tanto ver casos como o teu do lado norte da raia? Non o sei, eu penso polo que teño visto até agora, eu penso que hai moito preconceito ao redor do fado. É dicir, cada vez que lle digo a alguén que eu canto fado, que fago unha mistura de fado con ritmos latinos, o primeiro que escuito sempre é: pero o fado é unha música moi triste. Entonces aí é cando percibes o descoñecemento que hai, pero porque non... por parte desa persoa non hubo un interese realmente de contactar con este xénero, porque dentro do fado hai moitas variantes, hai o fado badrío, hai o fado corrido, non hai bueno, que lle chaman o fado canción, non? Que non é tanto fado tradicional. É dicir, dentro do fado hai moitas caras. Eu non consigo entender ese preconceito porque, ademais, tanto os galegos como os portugueses somos moi de aprofundar no sentimento, non? Os galegos chamámoslle morriña, eles chamanlle saudade, pero penso que é algo común a nosa cultura. Quizáis o portugués
de alguna forma se identifique abertamente coas súas emocións e non queira esconder iso, de aí que cultive este xénero, e ao mellor os galegos pois temos un pouco máis de reparo en afrontar esas emocións en público, sobre todo, non? Porque a mí non me custa nada ir a unha casa de fados e se un fado me toca chorar abertamente, pero digamos que eu de entrada percibo moito esa barreira. Desde o momento en que empezas no 2016 a meterte no mundo do fado, Erea, notas que é suficiente con impregnarte de fado desde a túa zona de influencia, tamén desde o norte de Portugal, evidentemente, ou para falar de fado e para relacionarte de fado hai que ir a Lisboa sí ou sí, Coimbra, Lisboa? Como en calquer tema, eu penso que unha persoa ten que formarse ao máximo e ir ás principais fontes, non? Faloche tamén desta maneira como historiadora de arte que son, porque así me ensinaron na Facultade de Santiago. Cando tú queres ter unha opinión completa sobre un tema, tens que tentar, pues ir a buscar a información a todos eses sitios que de alguna forma se consideran as fontes principais, e aí extraer a túa propia noción. Obviamente, Lisboa é un lugar indispensable para quen queira saber sobre a identidade portuguesa, sobre a identidade do fado, ao igual que o de Coimbra, e, tamén hai moi boas escolas de fado no norte, na cidade do Porto. Sí que é verdade que se está percibindo xa unha crise xeneracional, non? É dicir, por exemplo, no Porto, pois custa moito encontrar bons guitarristas de fado, ao igual que cantoras que interpreten os repertorios tradicionais, pero, eu quero pensar que iso é unha cousa cíclica, como acontece en Galicia ao mellor co folclore. Por exemplo, desde que foi o boom das tanxugueiras, volve a haber un interese na música folclórica. E ollo que tamén hai que diferenciar moitas veces o que é a música popular do que é o folclore, que a veces a xente pensa que son a mesma cousa e non é. Pero sí, Lisboa, a sonoridade da guitarra portuguesa é distinta do que a sonoridade, pois, por exemplo, en Coimbra. Despois, claro, encontras o que é a escola pois máis castiza, non, por así decirlo, que son aquelas letras de antes, e esa poesía desgarrada, que fala da vida, sin ningún tipo de tapuxo, non? Que describe a dor completamente dunha forma lindísima e cunha maestría soberbia. Non sei se tes contactos, evidentemente, supoño que sí, con fadistas portuguesas de primeiro nivel. Non sei se cales son as túas referencias actualmente. Falabas dese relevo xeneracional tamén na cuestión da guitarra, digo, a nivel de voz, con quen te quedas? Non me gusta facer escollas porque para min cada artista ten... Para min vou falar de mulleres, non? Na música, igual que na vida, eu creo que todo o mundo... Eu cando me dicen esta rapaza é bonita, eu vexo algo de beleza en todas as mulleres. Penso que todas nós temos algo que nos fai únicas. E nas cantantes tamén me pasa o mismo. Hai nalgúnas nas que me encanta pois a amplitude tonal que teñen, hai noutras que me encanta o timbre, hai noutras que me gusta a dicción, pero, se me preguntas entón polas que eu costumo escoitar agora, das novas xeracións, pois, mira, Sara Correia, que ademais... convivín con ela hai uns anos, agora mesmo digamos que un dos maiores referentes da editorial Universal, un voceirón de muller. Despois Carmiño, por suposto, Marisa, que é a grande diva da canción portuguesa, igual que Ana Moura. Sí, sí. Tamén me gusta moito Cristina Branco. Encántame Carolina, que ademais fixo un proxecto con Raúl Refri, que tamén foi produtor de Rosalía,
estaban agora co fin de xira, pareceme que é unha cantora de Tras os Montes que ten unha voz cuns trinos que recorda moitísimo a Amalia Rodríguez. Non sei, podoche falar de moitas cantantes distintas. E o mes tamén teño moi boa relación con Marco Rodríguez, tamén con José Cid, que foi representante de Portugal no Festival da Canción, é un dos grandes iconos da música portuguesa. A verdade é que teño tido moita sorte, tanto cos músicos como cos cantores en Portugal, sempre conseguín reunirme, falar, conversar coa xente de tú a tú, sen que houbera un pouco, digamos, ese clasismo, non? Ou esa diferenciación de quen xa conquistou algúns escalafóns e quen aínda está a comezar. No teu primeiro traballo, Erea, falas dese termo arraial, non? Esa fusión de fado co folclore miñoto, cos ritmos latinos que comentabas antes que che gustaba tamén fusionar. Como habitante da raia tantos anos, ata que punto é importante transmitir esta identidade tamén no fado? Eu penso que nós, galegos e portugueses que convivemos xuntos nestas zonas de fronteiras, aínda moitas veces non temos unha consciencia plena do patrimonio común que atesouramos, non? Eu, por exemplo, dábame conta cando estudaba en Santiago que temos unha fala propia, que temos un arquivo musical propio, que hai aí unha mistura nesa convivencia que nunca se reivindica. Eu teño moitísimo orgullo de ter esa dualidade, non? De poder decir, pois hoxe estou en Galicia, estou en Portugal, e non sentir a diferenza porque fai parte do meu día a día, como o meu, como de todos os que viven tamén nestas localidades. Penso que temos unha identidade da que temos que tomar consciencia e que temos que reivindicar. E arraial, pois era o termo que a mí me permitía recoller todas esas ideas, todas esas confluencias, porque arraial é un termo portugués que significa festa popular. E iso facíame tamén recordar as feiras, non? As feiras ás que acostumamos ir todos os galegos a Portugal, donde sempre me facía moita gracia desde nena que se oían pois músicas españolas, músicas galegas, músicas portuguesas. Non entendía moi ben, porque decía, se estou en Portugal, porque estou escuitando música española ou música galega. Eu penso que esa liña non existe. Entonces, ese termo axúdame pois a materializar de alguna forma esa realidade. Cantas veces, Erea, tes que explicar que é a galega ou a española? Ou, como comentas, hai tal fusión que és unha máis xa no mundo do fado? Fíxate que eu sempre tiven a dúbida de se fose o caso contrario, se, por exemplo, fose unha portuguesa a cantar flamenco ou outro xénero musical calquera habido en España, se tería tan boa acollida como a que eu tiven sempre en Portugal. Nunca me sentín xulgada, moito polo contrario, sempre sentín que recoñecían moito o esforzo que facía tanto por cantar como por falar ben portugués. E, de feito, pasábame unha cousa curiosa cando ia a Lisboa no inicio, cando me sentían falar en portugués, preguntaban, decían, e esta mociña de onde? Que portuguesa non é. Pero despois, era tal o traballo que eu facía lendo libros, escoitando a música, intentando perfeccionar un pouco a miña fonética, que despois xa preguntaban de que parte de Portugal era porque non conseguían identificar o acento, non? Que eles lle chaman o sotaque. E a min iso dábame moito orgullo, porque valoraban moito o traballo que eu facía. Penso que os portugueses sempre senten cando me escuitan falar ou cando me escuitan cantar que teño moito orgullo na cultura deles e que trato de levala tamén cara a miña xente, cara ao meu povo.
En canto a premios, Erea, xa te levas unha longa trayectoria, xa participaches en varios festivais, incluso tiveches colaboracións interesantes en Portugal. Contanos algún momentiño que foi así máis especial nestes últimos 7 anos. Sen dúbida, o Altiz Arena de Lisboa. Que me coñece sabe que eu non son unha persoa así con gran vanidade, nen teño así como, digamos, metas así moi complicadas, non? A min gústame cantar e non teño palcos de preferencia. O que me gusta é levar o que se me dá ben facer a todos aqueles lugares onde me queiran acoller. E o día que José Cid me propuxo participar con el nese evento que era para conseguir fondos para os nenos en risco de exclusión social, claro, era o Altiz Arena, que se a xente non coñece moi ben, é como unha zona, un multiusos enorme que hai en Lisboa, onde fan os concertos os maiores artistas do mundo, onde tocan o Rolling Stone, onde toca Rosalía, onde vai Beyoncé, Lady Gaga, o sea, aquilo son unhas instalacións enormes. E ademais ten un corredor onde están as fotografías de todos os artistas internacionais que pasaron por ali, coa súa dedicatoria, estar ali con este pedazo de artista como o José Cid e ainda por riba ter na primeira fila o presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa, que é unha personaxe pola que eu sinto especial interese, pois para min foi como, non sei, a noite máis máxica da miña vida, poderíache dicir. E despois hai outros momentos, como por exemplo o concerto que tivemos algúns de nós o gusto de ver en Moaña o verán pasado, é dicir, hai concertos moito máis tranquilos, en palcos que non exixen ese nivel de digamos, de intensidade que tamén, que seguro que hai que estar actuando en todos os sitios como se fora por igual, pero digamos que é unha cousa máis tranquila, non require, non ten esa presión como comentas ti de actuar nun palco como o de Lisboa. Contanos tamén un pouquiño eses pequenos segredos para chegar ao público en estas localidades do norte de Portugal, da Galiza, que tamén acostumas ir. Contanos como é un pouco esa experiencia dese pequeno concerto. Fíxate que eu penso que sí que teñen máis presión ainda que os do Altiz Arena, e vouche explicar por qué. Porque un concerto como o da Altiz Arena ten moita presión polo escenario que é, por toda a xente que ali está, porque ademais era unha cousa retransmitida por televisión. É unha presión diferente, pero cando eu fago un espectáculo, e o que a maior parte da xente non sabe tampouco, é que eu estou pendiente de todo, o sea, todo o que sucede nun concerto meu pasa polas miñas mans. Desde o que van a comer os músicos hasta contratar os rapaces que os traen e os levan, que haxa, non sei, que todo o mundo estea cómodo, que o rapaz que está facendo o son este facendo un bo traballo, e toda esa tensión eu despois teño que canalizala para non traspasala durante o espectáculo, co cual teño que facer un exercicio de xestión importante, porque eu o maior interese que teño é que cando alguén ven ver un concerto noso, ten que facer como unha especie de terapia. E esa terapia consiste en que tú chegas coa túa mochila, séntaste naquela cadeira, pero cando marchas esa mochila ten que ir, se non baleira, ten que ir pola metade. O sea, eu o que busco é que a xente teña un contacto total coas súas emocións máis íntimas. Desde o lado máis alegre a maior das introspeccións. Entendes o que che digo? Sí, perfectamente. O sea, o que me gusta é que fagan como unha especie de catarse. Eu estou encima do palco dando todo o que levo por dentro, e digamos que a través daquilo que estou cantando procuro sanar. O mellor pode soar así como un pouco, non sei, non sei, agora non me sai a palabra, pode soar así como un pouco petulante ou que teño unha intención desmedida, non? Pero a verdade é que esa é a miña intención. Eu
quero facer ben con aquilo que a mí me gusta e con aquilo que eu levo por dentro e que sinto de verdade. E que che dio o público, Erea? Con que te quedas eses comentarios, evidentemente en redes e sobre todo no persoal, no físico, nos concertos? Ves que o público, que todo esa catarse que comentas, que intentas transmitir, que lle chega a xente a un e a outro lado da raya? Sí, cando eu penso que ás veces a xente ten que superar o prexuízo de decir que non entenden o portugués ou a idea que teñen do estilo musical en concreto, vale? Porque ademais eu tamén non sou fadista tradicional, é dicir, por desgraza non puiden vivir ou crecer nesa escola, entón eu fago a miña interpretación do fado, sen esquecer as miñas orixes como galega que son, pero cando baixo do escenario a xente ven sempre moi agradecida, darme un bico, darme un abrazo, veñen limpándose as vaguas, dícenme que choraron moitísimo pero que marchan para casa aliviados, ou que se divertiron moito. No día que non sea así, no día que eu baixo do escenario e non sinta esa labor feita, eu penso que ese día para min deixará de ter sentido o que estou facendo. Podemos dicir, Erea, que o fado gusta a xente nova ou que é de xente de mediana idade, xente maior? Digo porque nunha época como a que vivimos, de redes, de hip hop, de músicas do mundo de rúa, de outro tipo de ritmos, tamén é un estereótipo que dirían en Portugal a cuestión de tratar do fado como música para vellos. No, eu penso que isto é como a comida ou como o viño. Cos anos os sentidos van madurando e xa non che enche igual o que che enchía antes. Entonces, eu penso que cos anos, co cultivar o oído e demais, a xente procura algo máis. A xente dáse conta do que ten calidade e o que non a ten. O que de verdade perdura e o que é superfluo, pois ten data de caducidade próxima, quero dicir. Eu penso que ás veces tamén se subestima moito a xente nova. A xente nova coa que me relaciono ten, ademais de moito criterio, moito gusto musical. Entonces, non penso que sexa un estilo que para nada este fora de moda. Sí que penso que, como calquer outro estilo, vai evolucionando coa sociedade. É como as linguas. As linguas, se están vivas, enriquecense de outros termos ou de outras expresións. No fado acontece o mesmo. Igual que como che decía antes, no noso folclore, non? Pois as pandeiretas, as gaitas tamén se van adaptando a convivir con eses outros sons como son os sintetizadores ou as mezclas electrónicas, pero siguen estando aí. A raíz está aí e eu penso que iso é o que temos que cultivar e manter. Non penso para nada que a xente nova rexeite o fado. Simplemente penso que o mellor pois non lles chegou o momento aínda para aproximarse, pero bueno, aí estamos nós intentando levar un pouco esa linguaxe a todos aqueles lugares pois que nos queren acoller. Comentábanos antes, Erea, que estás por Vigo. A miña pregunta é: dá para vivir actualmente o teu desempeño, a tua implicación no fado, dache para vivir? E se contemplas tamén algún momento ou contemplaches a opción de mudarte a Portugal ou estás cómoda como estás indo e vindo? Bueno, contemplei a opción de ir para Portugal hai uns anos cando non tiña emprego, porque non perdía nada arriscando todo, pero actualmente teño outro traballo que compatibilizo coa música porque, por desgracia, pois a música non me dá para vivir nin de lonxe. O que a maior parte das persoas tampouco sabe que todo o que ten que ver coa produción tanto dos meus concertos como do EP sai do meu bolsillo. Levo loitando moitísimos anos por conseguir unha editora ou alguén que queira traballar connosco neste proxecto,
recorrendo pois todas as feiras, formatos non sei, de congresos e demais cantos hai ligados á música, pero bueno, ata o día de hoxe pois non encontrei apoio ningún. Sí que conseguín este ano entrar na rede do musical da Deputación de Pontevedra, pero está moi complicado polo que che decía no inicio dese preconceito que hai en relación ao estilo musical, ao fado, e despois porque estamos nunha fase, nun momento no que todo se consume moi rápido, os festivais, as televisións, incluso os programas, as axendas culturais das institucións públicas só queren aqueles 3-4 produtos que están funcionando, que teñen maior repercusión pública, non hai interese por apostar en proxectos novos, e iso dificulta moitísimo o desenvolvemento dun proxecto como este. É dicir, eu teño moitas fronteiras aínda para romper, a que máis me custa é todo o tema da logística, e a falta que hai de xerar oportunidades. Iso é o que eu máis demando neste momento. Que está máis difícil para a música, Erea? A cuestión está máis complicada en Galiza ou en Portugal, no norte? Como ves que hai máis apoios ou hai menos dun lado ou do outro? Non sei que decirche, porque eu vexo desde a perspectiva de quen vive en Galicia, cando falo cos colegas que traballan comigo que están en Portugal, pois tamén me din que é un pouco similar. Volvoche decir, se non teis o apoio dunha editora grande detrás ou non teis determinados amigos colocados en determinados sitios, é moi difícil ter unha liña de traballo que se manteña no tempo. Ou xa teis un nome, ou sacas un tema que de repente pega un estoupido e te chaman para estar en todos os saraos, pero isto por desgraza vai ligado moito ás cores políticas, sí, e tamén ás modas. Eu, estou metida en varios sectores ligados á administración e vexo iso. Nunca me valín diso para traballar ou para divulgar o meu traballo, pero vexo que pois iso, se non teis unha estructura, eres ti solo, é moi difícil. Pero tamén penso que chegado o día, se consigues alcanzar un deses patamares, como dicen en Portugal, pois o mellor sábeche moito máis, ou quero pensar que me vais saber moito máis. Pois xustamente este programa Galiportus, tamén sobre Galiza e Portugal, voz a voz, trata un pouquiño de falar cos protagonistas dunha maneira máis slow, máis devagar, máis tranquiliña, e alegrámonos moito de poder falar con calma contigo e de disfrutar do teu fado, tanto en directo como cada vez que te podemos escoitar, e ver que é un estilo que efectivamente, como comentas, ten moito arraigo e moito marxe para evolucionar aínda por diante, moita cousa que facer. Non sei se tes algún proxecto futuro que nos queiras comentar, algunha cousiña que quedara no tinteiro. Pois mira, agora estou nunha fase de preproducción. Estou planteando o proxecto de outra forma, vou facer cambios. Estou tentando traballar con un produtor portugués. Quero tamén experimentar outro tipo de sons. Espero de cara a uns meses, ao próximo ano, ter algún tema novo co que agasallarvos. Déixame decirche antes de nada, que non me quero esquecer, que estou moi agradecida contigo, non só por terme contactado, senón pola insistencia, porque andábamos desencontrados os dous, como digo fado. Sí. A verdad que me levei unha sorpresa enorme. Eu
vasme disculpar, non coñecía este magnífico proxecto que teis, do que me declaro fan absoluta desde este momento. Un mes, Erea, un mes, é normal que non lo coñeceras, un mes. Estou agradecida diso, do teu interese, do apoio e de terte tido como público tamén nese concerto. A verdade é que estou moi agradecida contigo polo detalle e por iso, por ser que hai alguén que, ao igual que eu, tamén ve esa consonancia entre as dúas marxes e que trata de divulgar esa riqueza que temos. Bueno, eu tamén a nivel particular son case raiano na zona de Ourense, continuo continuo visitante transfronteirizo, desde hai moitos anos tiñamos ganas de facer algo así, pensamos que hai moito marxe no mundo da radio e no mundo do podcast que está tan de moda para poñer en relación e en valor Galicia e Portugal. E eu creo que a cuestión do fado e a cuestión da túa música e da túa forza, pois eu creo que merecía esta pequena homenaxe. Non sei se nos queres deleitar con algunha cousiña aí a capela para acabar ou como ves? Ai, pois agora pilláchesme en branco. Estaba contando con isto. A ver, mira, como estamos xa en época próxima a Nadal, vouche cantar un pedaciño pequeniño dunha panxoliña que me ensinaron nun dos coros nos que estiven cando era miúda e que algún día me gustaría versionar. Perfecto, vamos alá. Neniño que estás deitado nun veceseio de penas, déixame estar ao teu lado, déixame pequeno. Déixame estar ao teu lado, déixame estar ao teu lado, que che irei cantar de cote. Xa está. Bravo! Moi ben, moitas grazas, Germán. O noso aplauso desde aquí e agradecerche moitísimo o teu tempo, a túa paciencia tamén, e nada, un placer escoitarte, seguiremoste atentamente alá por onde vayas co teu traballo transfronteirizo tan interesante. Moitísimas gracias a ti, a todos os teus ouvintes, grazas por iniciativas como esta, que nada, que espero que nos encontremos moi pronto en persoa, temos pendientes a quedada en Allariz, oxalá que iso, dentro de uns tempos nos volvamos a encontrar, ti dicíndome que xa temos un programa que fala de galegos e portugueses de máxima audiencia, e eu dicíndoche pois que teño xa unha música que é un bombazo. Alégrome moitísimo, estás convidada a Radio Allariz cando queiras. Moita forza no Nadal e ánimo no 2024 cos proxectos. Os meus mellores desexos para ti e para todos. Graciñas, un placer. Ata logo, Erea. Ata loguiño, chao. Ben, pois ata aquí a nosa conversa con Erea Castro. Vamos ir xa rematando. Lembradevos, estamos en Radio Allariz 107.2 da FM. Graciñas, como sempre, a Carlos nos medios técnicos. Lembrade suscribirvos se vos peta para recibir as alertas dos programas. E lembrade tamén, se queredes, comentarvos propostas, suxerencias, queixas a galiportuspodcast@gmail.com. Estamos en Facebook, en Twitter, temos canle de WhatsApp e podernos escoitar tamén en Podgalego, Spotify e aquí, se queredes, se che coincide, en iVoox. Deixámosvos hoxe cun tema, como non podía ser de outra maneira, da protagonista desta fadista miñota de Erea Castro. Quedades con Fica Adica. Moi boas, até a outra.
correndo para a rua, deixando atrás a amargura, com a intenção de mexer o ritminho que ela tem por dentro da sua figura. Vai passando confiante, oi, muchacho está chegando, os sapatos são de cor, ela espera no balcão para ver o seu amor. É uma coisa singular, quando dois trocam seu olhar, é um mistério sem igual, prende no ar. Se está sozinho tu também, deixa as mágoas e o chorar, presta atenção, fica a dica neste fado. Os homens presumem ser inteligentes, elas dão por tudo quando eles mentem. Se tu queres namorar, tem cuidado, vai atrapalhar. Elas gostam que eles sejam diferentes, meigos, doces, sinceros, também valentes. Quando as quises conquistar, olha chico, estas recetas de usar. É uma coisa singular, quando dois trocam seu olhar, é um mistério sem igual, prende no ar. Se está sozinho tu também, deixa as mágoas e o chorar, presta atenção, fica a dica neste fado. Ei! Tá, tá, tá. É uma coisa singular, quando dois trocam seu olhar, é um mistério sem igual, prende no ar. Se está sozinho tu também, deixa as mágoas e o chorar, presta atenção, presta atenção, presta atenção, fica a dica neste fado.